señora Belarra. Tiene ahora la palabra el señor Rego Candamil. Obrigado, señora presidenta. Moi bon día, señor Sánchez. Comezo con claridade por negar a maior. Contra o que vostede sostivo hoxe aquí, o plan de rearme europeo non vai na dirección de construir un sistema de defensa europeo autónomo, senón, precisamente, no de reforzar unha OTAN comandada polos Estados Unidos de América e que actúa ao seu servizo. En un contexto como este, de crecente polarización e confrontación, cando nos parlamentos como neste se impoñen discursos belicistas, son máis necesarias do que nunca posicións pacifistas, antimilitaristas e antiimperialistas como a do BNG, que é histórica e consustancial ao nacionalismo galego. Nos comezos da década de 80, opuxémonos á entrada do Estado español na OTAN e reclamamos paz e desarmamento. Continuamos a facelo con mesma firmeza e convicción na certeza de que contra o dito clásico civis pacem para bellum, só quen quer guerra é que prepara a guerra e quen realmente desexa a paz ten que convertela na súa prioridade de traballar por ela todos os días. Por iso hoxe, como hai 2, 3, 4 anos, reclamamos que o Estado español aposte pola vía diplomática do diálogo e a negociación para a paz e para crear en Europa e no mundo un escenario de cooperación, respeto mutuo e boa veciñanza que afaste definitivamente a hipótese de conflitos bélicos. Reiterámoslo neste Congreso na semana pasada e na anterior con interpelación e unha moción que foi en parte aprobada para condenar as ameazas dos Estados Unidos e de Trump a terceiros países como Panamá ou Groenlandia, especialmente o anuncio de proceder á limpeza étnica de Gaza após tomar o control da faixa, o que implica un crime de lesa humanidade. A propósito de Palestina, o último Consello Europeo aprobou unha resolución en que lamenta a ruptura do césar fogo e chama a retomar a tregua e a axuda humanitaria. Mais, sorprendentemente, só 4 días despois, na pasada segunda-feira, visitou Xerusalén a representante da política exterior da UE, Kaja Kallas, e, para alén de afirmar que Israel e Europa son bons socios e de expresar a solidariedade co Estado sionista, o máis que fixo foi pedir contención a Israel. Quer dicir que os criminais sionistas poden continuar a matar palestinos e palestinas, mas sen exaxerar, que ao fin e ao cabo o sangue e as imaxes de crianzas masacradas entre os entullos de Gaza non locen elegantes nos xornais ou telexornais á hora do xantar. É unha auténtica vergoña. O papel da UE no xenocidio que comete Israel é unha auténtica vergoña. Mais, infelizmente, a imaxe da UE belicista, empeñada agora en avivar unha nova corrida armamentista que, lonxe de implicar, como vostede proclama, máis seguranza, só vai atizar a espiral belicista e de confrontación e, por tanto, traerá máis inestabilidade e o risco de deflagración dun conflito militar a grande escala. É o camiño equivocado, polo menos se pensa nos intereses dos povos e das clases populares dos países de Europa que verán recortados os seus dereitos e benestar para alimentar a industria bélica, especialmente a norteamericana, porque, paradoxalmente, a Unión Europea que pretende aparentar autonomía frente á viraxe de Trump con Ucraína fará exactamente o que o presidente norteamericano está a reclamar, aumentar o gasto militar e garantir o negocio do complexo militar industrial norteamericano. E non é unha cuestión de nome, señor Sánchez, dá igual rearme Europa que preparación 2030. É cuestión de prioridades. Bombas ou hospitais, tanques ou escolas, mísiles ou atención á dependencia, cazas de combate ou pensións dignas. En definitiva, armas ou benestar. E o BNG nesta escolla teno moi claro. E acho que unha maioría da sociedade
tamén porque é evidente que a mudanza de nome ten a ver con que este plan non goza da simpatía popular a pesar da intensísima campaña de propaganda desenvolvida que está á altura da realizada no seu día coas famosas e inexistentes armas de destrucción masiva no Irak. No máximo do paroxismo propagandístico, onte lemos este titular sobre o chamado kit de emerxencia. Bruxelas pide que os fogares europeos almacenen suministración de emerxencia por se chega unha crise climática ou unha guerra. Sinceramente, señor Sánchez, creo que a política do medo se lles está indo das mans. Mais no Consello, e con isto vou finalizando, falaron tamén de competitividade, de política industrial sustentável. Mais onte mesmo coñecemos que a UE decidiu impulsar 47 proxectos mineiros estratégicos de materiais críticos, un deles unha mina de litio en Doade, Ourense, como parte do Plan de Autonomía Estratégica, quer decir, de rearme da Unión Europea. Pois, olle, os galegos e galegas xa nos deron máis un motivo para nos opor ao Plan Rearme Europa, evitar un novo expolio ao noso país e o estrago do territorio que esta mina tería por o seu altísimo impacto ambiental. Aproveito aínda, señor Sánchez, para lle lembrar que no criterio de sustentabilidade ambiental non entra un proxecto como da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, que non cumpre cos criterios establecidos para ser receptora de fondos europeos, para alén de, precisamente, por o seu negativo impacto social, económico e ambiental, contar coa oposición mayoritaria da sociedade galega. Por iso, máis unha vez, reclamamos que o seu goberno non lle dea os 250 millóns que esta multinacional solicita na convicción de que serían moito mellor empregados en proxectos que sexan realmente de economía circular e industrialización sustentável. Acabo coa mesma claridade que empecéi, señor Sánchez, OTAN non, Altri non, ou que é o mesmo, paz sí, industrialización racional e sustentável sí. Moito obrigado. Muchas gracias, señor Rego. Tiene ahora la palabra la señora Valido García, cuando quiera.